Nos últimos 4 anos, os tránsitos nos portos deportivos de Galicia acadaron un incremento do 30%. Estas cifras constatan a consolidación dunha actividade de gran impacto económico para o sector, así como para todo o tecido económico das vilas e comarcas onde se emprazan as instalacións portuarias. Ante os bons resultados do Plan Estratégico da Náutica Recreativa 2012-2020, a Xunta de Galicia traballa xa na segunda fase, con horizonte en 2028. A Administración e o sector seguirán a colaborar para chegar esta actividade á cidadanía, despertando o seu interese a través de portos atractivos, accesibles e modernos. Sigamos a traballar como hasta agora, facendo que os nosos portos sexan atractivos e amigables, accesibles e modernos e, por ende, máis visitables. Acheguemos o mar e todas as súas bondades á nosa comunidade. Os nosos portos albergan un mundo cheo de posibilidades, no que o máis complicado de acadar xa o temos, o enclave perfecto. É a nosa labor e é a nosa prioridade achegar á cidadanía unha actividade para moitos descoñecida e facer espertar o interés por navegar. Pero tamén non é só a nosa obrigación, senón que tamén é o noso compromiso. Daí a necesidade de reorganizar o sistema portuario e o modelo de taxas, así como a creación de novas prazas de amarre que incrementen a oferta na comunidade.